Oxe, veña, home, veña. Que pasa, familia? Moi bons días a todos, veña, sí. Tin tes unhas ganas de cociñar hoxe como a min, Que pasa? Hai días que non... o corpo non vai. Pero escoita, o corpo non vai, se te metes preciseiro, meteste na cama, estás 4, 5, 6, 7 horas máis, a min váleme. Si nadie che dice nada, tremendo. Tremendo tamén. Eso, moitas veces, se ter fillos, casi complicado, vale? Se tes amigos moi pesados, complicado tamén. Se és un pouco así huraño, estás sempre metido na cova, pois igual nadie te molesta. Pero escoita, vas chegar moi lonxe, hai que comer. Por eso, o Estáche Bo, sempre está con nós, aquí, sempre. Fai un momento casi se van un cañonazo o Pablo co David, así, ¡pam! Pero mira. Xuntos pero non revoltos. Isto falamos sempre. Son compañeiros de cámara, para xente que debedes pensar a veces que estou todo de todo, pero non. Está o musculitos David e Pablo, que agora ten un corte de pelo espectacular. Bueno, veña, imos todos por aquí. Temos hoxe unha receita que é unha sopa lixeira, unha sopa que eu ao final vou convertir en crema, que creo que vai quedar bastante mellor. E ten un par de argalladas e banadas, seguramente, do Estáche Bo, vale? Porque eu collina, así como unha receita, empecé isto con un pouco de repolo galego, moito mellor. Isto con unha pataca das nosas tamén moito mellor. E xa veredes o que vai pasar aquí. Mirade, mexillón galego, aquí sí que sí, vale? Pataca galega, sí, non hai máis. Non pode ser de outra maneira. Lagostino, este igual non é daqui, bueno, non pasa nada. Temos un pouco de polpa de pemento chouriceiro, temos allo, temos pemento en pó, vale? Vamos a darlle un toque ben guapo a esta crema lixeira. Temos tamén por aquí unha amada de perexil, un chisco de viño, unha ceboliña e isto que vos vais borar a cabeza porque vai ir unha crema, repolo donoso. E veña que vamos ca nosa Lidia tamén. Moi bons días, señorita. Bos días. Ou señora, dame igual. Señorito. Señorito. A min gustame señorito, vale? Sí, es un pouco señorito, sí. A min gustame do señorito, non me importa en absoluto. Ademais, non son... Dame igual estar casado ou non casado, señorito pode ser toda a vida, así ou que? Sí, señorito con un bo sombreiro, con pañoliño así, aquí no tal. Hai moito, señorito. Indo nas festas, na sesión vermú ben guapo. Eso, señorito total sería eu. Pichi. Es el chulo que castiga. Mira, a cousa é ben sinxela. Hoxe imos facer unha sopa que vou convertir en crema. Iba pa sopa, pero despois dice, wow, vou a remedar. Home, se no último momento me dá unha traballada... Esa crema que quiso ser sopa. Eso, non, esa crema que quiso ser convertirse en crema. Ou esa sopa que quiso ser crema e convertirse tamén. Vimos facer unha cousa ben chula, ben bonita, que é xa xogar cos nosos lagostinos para facer un caldo de peixe rapidamente tamén xunto con estes mexillóns. E moitas veces a xente, de feito, na receita que miraba, que tamén lle cambiei varias cousas, por exemplo, o repolo non viña, había unha cousa que era que metían no propio caldo, despois na auga para facer o caldo, metían o mexillón e despois rescatábano. Nós non imos facer eso, imos facer o vapor. E que os propios zumes baixen para o caldo e deixar xa nese punto nacarado, por se despois igual lle metemos unha volta na tixola xunto co lagostino. Mirade o que estamos a falar. Caldo rapidísimo que comezamos a facer desta maneira, mirade. Bueno, imos a ver. Xa verás como che gusta, Eu creo que sí. Vou poñer por aquí, polo de agora, mentre se vai tostando o lagostino, vale? Porque é unha cousa importantísima. Vou fitar por aí para que non se me escape e que ten que tostarse ben as cabezas. Así que ti máis eu empezamos a darlle bule a estes. Sí, vou coller un para ti e outro para min. Así non pasa nada. Vale, un chisco de aceite por aquí. E o que primeiro se fai sempre cando se tosta tal, sí que é verdad que podes explicarnos xa, ou xa dixeches moitas veces, pero o tema do cadmio, porque hai xente que nos volve a ver, as cabezas... Mellor non chupar as cabezas, especialmente si estamos embarazadas ou na infancia ou temos problemas renais, porque é onde acumulan metais pesados, neste caso, o cadmio, non? O corpo non ten ese problema. Sabes que estaba pensando ahora que estabas falando? Lín outro día, non sei se é certo porque non son especialista nisto, pero que dentro da proteína animal, os mexillóns, sí,
son unha das proteína animal máis sostible. Sostible. Porque dentro do seu do seu xeito de cultivo non precisan de piensos, nin filtran a auga, parece ser Nas que rías, normalmente, aquí. non teñen impacto negativo no ecosistema. No ecosistema. Ou non tanto como outros cultivos de proteína animal. Sí, como, por exemplo, os salmóns, que pode ser, lubí, o sea, a robaliza, non? Que hai máis? Hai Pero despois contadesme se é certo, non? o rodaballo. Dentro da proteína animal, non estamos comparando ca proteína vegetal, que imagino que é bastante máis sostible, non sei? Sostible. Bueno, eu Non tamén sei. teño lido da soia que rebenta con todo moitas veces. Hai en campos de Argentina e compañía que tamén... Sí, o que pasa que a maior parte dos cultivos de soia empréganse para alimentación animal. Claro. Bueno, pero Entón, vale, pues, ao final- va como unha cousa pola outra, non? En plan, bueno, eu sei que hai soia que ahora a ver, cómese bastante entre o tofu, Sí. entre a salsa, entre tal, pues, en culturas asiáticas polo menos moito máis que aquí. Aquí e ahora hai o leite, que moita xente están enganchada, iba a dicir, non, pero que toma moito leite de soia. Hubo unha tempada que tiña moita Sí, de moda, ahora puxeronse outras tamén, amendua. Sí, eu recordo cando estaba estudando, fai 20 anos, a moda era a soia, Biches? a novedade. Bueno, eso, novidade, váleme. Hoxe en día, bueno, dentro das bebidas vexetais sí que é certo que aínda que teñen diferenzas, pois non é o mesmo unha soia con azúcares, bebida de soia con azúcares engadidos, outras en eles, Sí. enriquecidas con calcio, sen calcio, pero bueno, en xeral, si queremos comparar co leite, a máis semellante en composición, quizáis sexa a de soia. En serio? O sea, máis que Dentro das vexetais, de por das vegetais, sí. Sí. Porque hai de arroz, hai de tal. Vale, Sí. pues eso non sabía. A máis parecida o leite. O leite, si queremos buscar en composición nutricional. Bueno, eu- Pero sí que cambian moito, déxame as mãos tamén. Sí, claro, como non. Dalle aí, Sí que cambian moito os leites vexetais, por exemplo, a de amêndoas normalmente leva 2% de amêndoas, 3, depende da marca, non? Vale, leva pouca cantidade de... Vale, amêndoas. pero pasa tamén ca soia, podría pasar, Sí, non? Bueno, non tanto, non Vale, tanto. vale. Pero moitas veces nas bebidas de amêndoas predomina máis o azúcar que a cantidade de amêndoas. Por eso digo que se buscamos unha bebida vexetal, imos a fixarnos, bueno, primeiro que nos guste de sabor, evidentemente. Segundo, que intentemos que non teña azúcares engadidos. Ajá. E se o estamos utilizando como fonte de calcio, pois que sexa enriquecida en calcio. En calcio, ¿no? Depende vale. un pouco do uso, se comemos lácteos ou outras fontes de calcio ou non, pois pode ser interesante tamén que Vale, porque hai xente que só toma calcio e non toma leite, pero hai xente que toma Exacto, de por soia eso tamén digo. toma leite, se toma Por outros eso. ou yogures, en plan, vale, perfecto. De todas formas, eu vou sempre lanzar unha oda aos meus veciños, gandeiros galegos, seguide facendo desa leite rica, esos queixos, esos yogures que meten absolutamente medo. Vale, seguide, por favor, e tamén imos facer unha cousa rápida, que é tostar. Mira, estas cascas, esas cabezas, vale, que xa falamos tal, manchei un cunco de máis, pero así fomos un pouco máis lixeiriños. E aquí, Fíxedes que non tiven presa por botarse que quentara ben ese aceite. Non fumegaba, pero sí que case no sé punto antes de fumegar, porque é verdad que perde moitísima calidad, e de feito, non só perdía calidad, casi me quería chiringar unha, parece. Perde propiedades e fanse malas, non só perden, senón que pode ser nocivo, incluso o aceite que se queima moito. Pero de que estamos falando? Do aceite. Do aceite se queima. Ah, o aceite queimado, vale, pensei que estabas falando da cabeza do lagostino, sí. No, do aceite o queimado. aceite queimado, sí, xéranse sustancias perxudiciais. Tóxicas. Sí. Por eso recomendamos, si pode ser un único uso estupendo, Vale. pero si non reutilizar máis de 3-4 veces, evitar que chegue a botar ese fume branco, ¿no? Vale, Intentar eso quentar tamén. sin chegar a botar Frituras ese fume que non branco. superen os 170, 180 grados, quizáis para que aguante. De todas formas, non todos os aceites aguantan o mesmo, eh? No. Depende da variedade, digo en serio isto, porque parece que andamos eu afiando tal, pero depende da variedade, pois pode pasar unha forma ou outra. Hai nos que chegan a 210, que poden, o sea, que aguantan a fritura a 210, e outros a 150 vanse o tal. O sea, cuidado con iso tamén, eh? O punto que se chama de fritura ou de quecida dun aceite. Mirade, aquí podemos xogar con esta baralleira de madeira, e ou a veces eu tamén teño por aquí, vale, Aquí. onde puxen, ese mesmo, mira, eso é. E podemos darlle unha traballada así para que todos esos estumes vayan salindo. Cólleme un pouco de viño, porfa, que isto é perfecto. Mirade, con isto, se temos uns recortes de verduras que hoxe empregueinos onte xa para un caldiño hoxe non tiña, así que non llos boto, podemos botarllos tamén, non pasa nada. Temos unha espiña de peixe branco, de peixe azul, o que che dé a gana. Eu nos caldos xa dixo moitas veces, o peixe azul non me encanta. O propiamente dito, porque despois depende do momento do peixe, que xa falamos, pois tamén valería poñer unha robaliza que a veces pola graxa é peixe azul, pero eso sí que me gusta, é o congro. Agora, cortamos cun chisquiño de viño
como está medio tostado, vale, o que estamos a facer tamén é levantar eses sabores maravillosos. Mirade como xa, aí dende arriba, como temos unha cámara guapísima, isto de estar na tele mola moito para ensinar as cousas. Mira como vai collendo xa ese tono laranxa, ben chulo, e o que facemos nós, mentras se evapora un chisco, ese viño, é coller un chisco de auga, un litriño de auga, que é o que vamos facer a crema, a sopa, como que irades, e comezar a darlle traballo a este caldiño. Mirade que isto é tan sinxelo como o que acabamos de facer. E o que vou facer tamén, por aquí, é pillar isto, un lume destes, apago por aquí, veño pa aquí, porque vou empezar a facer nese lume outra historia. Mira como me movo eu. Aí vai. Isto por aquí, vale? Sigue a ferver, xa nos vale ese viño evaporado, metémoslle un chisquiño de auga, con este auga e un pouco máis, un nada, veña, un pouquiño máis por se as moscas, a máis son ben de cabezas e casquiñas, veña, este pouquiño máis e témolo listo tamén, vale? Eso é. E acabamos aí tal cual, vale, mirade. Isto por aquí, que empeza a ferver. Cando empeza a ferver, imos facer os mexillóns, como che dixen, para despois que queden aí. Eu teño unha pregunta para ti, veña. Vamos a ver, ti és de sopa? Eu son de sopa, sobre todo si teño pan para mollar. Ai, amiga, sabe pouco. Un pan do noso, un pan de cea, para mollar aí ben, un pan de carral tamén, moito me gusta. Pero... Dime. Non, contame, sopas, de mollar pan. Se non tes pan, non tomas sopa. Ou cando fai frío... O certo que non, Non. Unha sopa sin pan non me presta. Entonces era como meu pai. Meu pai, cando tomaba sopa, non facía sopa, facía sopas. Na miña casa sopas, non sei se da túa casa tamén, cando botabas leite, metías pan no leite do colacao, as sopas, non? Vino facer, na miña casa non se facía, pero sí. Bueno, pois no almorzo, isto era moi típico, na miña aldea, na miña casa, meu pai encantáballe o pan do día anterior, incluso de 2 ou 3 días, darlle biliscos, metelo nunha cunca de leite, meterlle un pouco de mel, tal, e facer unhas sopas. Ai, que non fai con viño. Sopas de... Con viño tinto. Pois a sopa típica se tía ben de auga, igual, incluso un arroz destes caldosos, collía un chisco de pan. Non, tanto non, co arroz e metía o pan. Pero ca sopa sí, eso de Pero facer despois así na non comía sopa. moito pan, era unha cousa así como medio extraña. Mira, déxame coller isto por aquí, cólleme tamén o allo, se me o pelas maravilloso, e imos facernos o seguinte, que é empezar a tostar unhas verduras. Vale, o que imos facer directamente é coller e tostar esa ceboliña, vale, que temos por aquí, imos facer así, collemos, mira, isto por aquí para nós, e imos a meter as verduras tostadiñas para despois, con o caldo de tal, que acordadevos, unha cousa que non dixen, que a veces olvídeseme as movidas de comentar. Cando facemos un caldo de peixe, vale, escoita ben aquí, con tal de que ferva 15 minutos é máis que suficiente. Vale? Caldo de peixe. Nos caldos de carnes, dos osos podemos estar un pouco máis de tempo. Tampouco fai falla 25 horas, vale? Non pasa. Pero 15 minutiños. Temos aí esa historia. Empeza a ferver. Tapamos, deixamos infusionando media oriña máis ou tal, e temos o caldo perfectamente posto. Resulta que se ten, sobre todo con espiñas de peixe, saca amoníacos ou tal. Algún aroma se coce demais, vale? Importante iso tamén, vale comentalo. Temos aquí representado neste plato, non sei se o falamos algunha vez directamente, pero falamos cando pensamos en pensar que facer de comer a nivel nutricional, intentamos pensar que os platos teñan 3 componentes, polo menos, como mínimo, non é un máximo, non? Un alimento rico en proteínas, vale. ¿no? Neste caso que temos o mexillón, galego, el lagostino. E o lagostino. Vale. Alimento rico en amidón, fonte de amidón, neste caso temos a pataca. Vale. E as verduras ou hortalizas, non? Neste caso, pues, temos o repolo, temos a cebola, non? A cebola, interesante, polo tanto, non? Procurando, si pode ser, procurando que a parte das verduras e as hortalizas ocupe máis proporcionalmente no prato, pois cada as patacas, cada os mexillóns e cada os lagostinos, maravilla, ¿no? maravilla. Entonces, pensemos a hora de facer que comer ou que cear, que non falo só de comida ao mediodía, intentar que os pratos teñan un pouco de cada cousa. O sea, vale, entonces, falache dun almidón, vale? O almidón, e se tiveramos un arroz, valería como almidón, non? Exacto, pois hoxe temos a pataca, pero podría ser pataca doce, podría ser un arroz, se é integral mellor, vale, podría ser unha pasta, se é integral mellor. Vale, pero a pasta sería un almidón tamén? Sí, tamén. Entraría dentro dos almidón. Vale. Unha quinoa, algo máis moderno, se queremos variar, vale, por exemplo. Pero mijo. Un mijo, veña, que eso estaría tamén increíblemente ben. Vale, polo tanto, vale, pois mira, xa sabemos. Eu sei dunha
xente nutricionista e tal, que traballa do teu, había algunha que falaba tamén sempre do prato, de como conseguir no prato ter pois unha metade de verduras, como acabas de dicir un pouco máis, outra metade de proteínas e outra metade de almidón, como facer debuxos no prato, para que a xente o metera na cabeza, non? Falamos de proporcións, é un xeito un pouco sinxelo, non? Para que a xente que non ten coñecementos de nutrición un pouco comece a formar os seus pratos. Bueno, exactamente. Pero non é a cantidade final que temos que comer, porque a cantidade vai a determinar o noso apetito comendo a modo, vale? Non quere decir que precisemos un plato todos os días todas as persoas, a mellor precisamos plato e medio, vale, ou 3/4 partes do plato. Falamos de proporcións a hora de cociñar, pois telo en conta, non? Pois que proporción de verduras ten este prato? Ten pouca, veña, vou botarlle máis. Ten alimento rico en amidón? Non, vale, pois vou buscar algo que ten un pouquiño tamén, falamos sempre, cunha pataquiña ben valía, pero tamén pode haber un puñado de macarrós integrais que dixeches o tal, cólleme o repolo, porfa. Porque pasa que despois, ás veces, notamos un apetito irregular, pois un día de repente teño moita fame, non sei por qué. Ai, é que hoxe a miña comida, por exemplo, pois non levaba este componente. Outro día sí que fago pratos completos. E notase, cando empregamos o mesmo esquema, pois a fame aguanta dun xeito similar, non? Non deses días que ás 4 da tarde estou que morro de fame, outros que chega a hora da cea, estou aínda dixerindo a comida, non? Vale, entendo perfectamente. Despois, supoño que haberá xente que ten que escoitar moito o seu bandullo, como me pasa a min, e tamén ir sabendo que o que mellor che presta, as horas que che presta, non? Eso sempre. Vale, que hai de certo, falando das horas e desas historias, de certo de, por exemplo, cando falan da laranxa, isto escoitáchelo ti 50.000 veces, vale? Cando falan da laranxa, que a laranxa é pola mañá sana, ouro, ao mediodía prata, a noite mata. É un refrán. Eso é certo? Home, mira, non sei, creo que comentei un día, non sei se a xente que nos ve que traballa nas urxencias dos hospitais, canta xente recibe pola noite de tomar laranxas nas urxencias. Ojalá a xente tomara laranxas polo día, pola noite e pola mañá. Vale, mentira. Ojalá a xente tomara máis froita. Calquera froita. Se de temporada, mellor. E se de catona, mellor. O sea, pero de que ven ese dito? Non ten nin idea. Porque, bueno, imagino, ven máis da xente maior. A xente máis nova vexo que non ten este mito. Total. Eu penso que, como é un alimento ácido, pensan que vai a cortar a digestión, como que vai nos sentar mal a nivel digestivo, algo así. Pero, claro, se entendemos que para facer a digestión o noso estómago segrega ácido clorhídrico, xa a digestión faise nun medio ácido, ten que ser así para poder digerirse e descompoñer os alimentos. Isto é como cortar o leite con a algo parecido, non? Que pasa? Que se ceamos moi tarde, moita xente, é moi común ter hernia de hiato e problemas de refluxo, non? Sobre todo, xente que teña problemas digestivos, se ceamos moi tarde sen facer a digestión e nos deitamos, aínda que non vayamos a dormir, poñemos o corpo en horizontal, non? Pois podemos sentir ese refluxo, non? Ese ácido que nos ven a boca, pero non ten que ver ca laranxa, quero dicir. Sí, vale, non ten que ver ca laranxa, porque que pasa? Que igual a xente... Pois eso escoitino moitas veces miña nai, dicía, mítico de pola mañá, faincho zumo, que agora eu sempre digo aos meus sobrinhos e tal, que coman a laranxa, en vez de facer o zumo, que coman a laranxa, que é moito mellor, vale? Pero pola noite era como en plan, unha laranxa pola noite non, que eso estrajacho o corpo inteiro, eu digo. Sí, eu creo, sí. Onde sacará eu creo que ven dai, non teño ni idea. A xente onde sacará as historias. Mirad o que estamos a facer, un segundiño antes de nada, interrumpoche para dicirche que aquí hai unha cousa ben bonita que é a pataca, que é o que vai facer tamén, que falamos xa un día desa textura sedosa das cremas. A min encántame as cremas con un chisco de pataca. Incluso tes unha cabaciña, vale? Estás con cabaciña, 4 ou 5 cabaciñas, e botas unha pataca, unha pequena, vale? Xa estás metendo ese almidón, así que xa non está tan mal, e cambia esa textura. O que estamos a facer agora é, de vez en cando, vou xogando con tapar para que ese propio bafo e non empregar auga vaya facendo, rustindo neste repolo, escoita, repolo, que queremos... E así, directa na tixola, que non hai que fervelo necesariamente. Si, moro ferver, despois con un pouco de auga, vai cocer 10 minutos cas pataquiñas, vale? Pero como guisado, Pero exactamente, vou coller un chisco, por suposto, deste sal, que vai a empezar tamén a sacar os xugos dese repolo e que ese propio bafo vayas a facer. Entón, temos eso aí, de vez en cando controlamos para que non se nos queme, pero sí que toste porque saca sabores. E agora que teño isto aquí, o que fago é o seguinte, mirade. Xa vos dixen que non son moi partidario, vale, leva como 10 minutos, que non son moi partidario de facer paixa vos mexillóns, de meter os mexillóns aí. Por qué? Porque imos non controlar o punto da cocción do mexillón. Mexillón, por certo, que sabedes que o mexillón galego é o mellor mexillón do mundo, e non o digo eu, nin o di Lidia, dino todas as persoas. Ademais de darnos tal, é auténtico, o mexillón galego maravilloso. Nós, o que facemos é meter eso aí
eses caldiños que tiñan aí xa eran propios seus, van caendo, e despois colamos, evidentemente, vamos coar ese caldiño e vamos facer a cousa máis rica do mundo. Neste caso, só temos que esperar a que abran. Recórdovos que eso en 3 minutos no vapor, igual 4, se fueran unha tixola sería un pouco menos, pero van ir abrindo. Según van abrindo, vounos quitando e os tumes, vale, van quedar para nós para facer este auténtico caldiño, esta auténtica sopa, crema, chámalle como che de gana. Chisquirichasqui, estamos aquí, veña. Pois agora, o que nos queda é pouca cousa. Viche como abriron esas historias, Hoxe temos mexillón fresco, pero ti que opinas dos mexillóns en conserva? Eu das conservas... Tes na casa? Sí. Eu das conservas son auténtico namorado. Primeiro, se faz unha conserva de calidade de mexillón galego, tamén a sabe por aí que eu vou buscando. Chile, de tal, gallego. Veña, pa aquí, ainda que sexa pequeno. Vale, mira, teño un mexillón. É o mexillón máis grande do mundo? Non, pero é galego, é sabedor, vale? Sabedor. Polo tanto, depende da época do ano, depende do precio que queras gastar, podes encontrar un tamaño ou outro. Co propio a veces escabechiño que tal, fago unha hasta mayonesa, vou aproveitar tal, pero son de mexillón, de sardiña, de xarda, gústame moito, en serio. Que son opción boas que manteñen o preservan o valor nutricional, que non sempre podemos ir a mercar o produto fresco, que non lle xere unha sensación de que está comendo algo malo porque ven enlatado, non? Sí, é que eso é típico. O moitas veces pensamos, como pode ser que dure tantos anos? Porque está esterilizado e destrúe, ese proceso de esterilización destrúe os microorganismos que poden ter no interior. E como está hermético, non ten contacto con oxíxeno. Pero eso sí, unha vez abrimos o envase, sí que temos que guardalo en refrixeración, a ser posible fora da lata, porque sí que unha vez aberto, sí que o contacto con oxíxeno sí que pode oxidar o envase. Por favor, e xente aquí tamén ao redor miña, cando se abre unha lata, pásase un recipiente de cristal. De vidro ou plástico de uso alimentario, líquido da conserva, no propio líquido. Eu prefiro cristal, pero vale. Eu tamén. Vale, eu prefiro cristal, xa, entonces como... Pero xa digo opcións para que estou a falar eu, pois guiña cristal. Un bote mítico da marmelada que che sobrou, que tal, acabacha a marmelada, lávalo o bote, en ese bote metes os 5... Eu tamén che digo, ten que ser moi grande a lata para que eu non acabe a lata de mexillón. Xa che digo agora mesmo tamén. Mirade, aquí, repolo, vale? Esa cebola, ese allo, pouco máis. Todo tostadiño, como che dixe que me iba a quitarlle un sabor guapísimo. Eso infusionando xa. Os mexillóns abertos, como vos dixen, perfectamente aí postos. Cólleme o pemento en pó, veña. Vamos a xogar con eso. Tamén poderíamos conxelar as sobras da lata aberta, do mexilón. Por suposto. Pero quitamos o líquido, o escabecho, o líquido que teña, non? Porque despois pode quedar mala textura e podenos durar 2 meses se non queremos comer tanto mexilón nos próximos días, porque ao final en refrixeración serían 2 días nada máis. Exactamente, pois podemos conxelar. Veña, perfecto, tamén me vale esa opción. Cólleme, por favor, a polpa esa, veña. Aí o temos. Collo. Está dicindo a nutricionista, non Iván, eu xa vos dixen que era fan das conservas, pero que ademais sácame dun apuro porque están boas. Hainas de boa calidad, están boas. Peixe rápido, unha cea rápida, unha lata. Así cho digo. Non temos que ir a un embutido, unha lata. Penso exactamente igual. Mirade, aquí, esa polpa de chouriceiro, ese pemento en pó. Podría ser un toque, darlle un toque así, como che digo eu, picantón, se queres tamén. E agora, o único que temos que facer é botar esas pataquiñas, mirade. Esa pataquiña que eu cortei desta maneira, pero podes escachar, que pasa? Como vou a triturar, dame un pouco igual. Meto para aí. Mirad o que estamos a facer. Repolo, pataquiña, ceboliña, allo. Damos un meneo, como se foran unhas rioxanas, vale? Si ou non? Sen o chourizo, non? Empeza aí, exactamente, levan chourizo, non só si chourizo, non, mexillón galego, e lagostino. Mira como a cambia rioxana, pois a galega. Quilicua. Patacas a galega. Perfecto. Polo tanto, empezamos a darlle aquí unha historiada, sempre o digo, se ti ahora, por exemplo, non eres do que che gustan as cousas trituradas, porque eu vou nas triturar, vale? Despois de cocer agora esos 20 minutos que precisa a pataca, o queres deixar así, cauga, dame absolutamente igual, estás comendo o mesmo, pero por favor, agora, tal e como temos ese caldiño, mira o que fago eu. Collo isto por aquí, así che vai. Collo, que xa teño preparado as miñas historias, e ese caldo empeza a mollar, mirade, o meu mexunxiño, si ou que? Aí che vai. Esas cabeciñas, mira que ben fan ese caldiño rapidamente. E agora, vale, e sobre todo unha cousa,
teñades que probar primeiro o caldo antes de botarlle os mexillóns e despois os mexillóns. Ti non sabes como cambia, eh? Claro. O mexillón é moitísimo máis potente que o lagostino. Gracias, máis amar, claro, claro. moito máis amar, xusto. De feito, hai moita xente que di que o percebe moi coñecido por esa evasión, porque te mete directamente como se estiveras tomando un trago de auga de mar. O ourizo tamén, vale? Pois a min o mexillón, cuidado, Moito máis económico que o percebe. Bueno, onde máis igual co ourizo, que vai daquela maneira. Polo tanto, nós aquí o que facemos é, eso sí, non te pases. Moitas veces empregamos, deixanos moito a tal, empregamos para un caldo curto por unha persoa, para esa cantidad de mexillóns que igual ti poderías comerse en cuncha, pero o caldo é demasiado para ese mexillón, é potencia e igual sale incluso demais. Sempre tendo cuidado, buscando sabores, pero sen pasarnos. Aquí agora, o que facemos é deixar cocer isto, veña, 20 minutos, pouco máis. Cando a pataca este, imos pinchando un pouco nelas, tamén se queremos, deixamos que ferva ben, tapamos, por suposto, ese caldo, eu creo que vou deixar un pouco para despois, se o preciso, pero senón vai quedar para outra cousa, conxelar, o que sexa, está fresco, e nun chisclichasqui volvemos para darlle un rustrido a eses lagostinos, machucar isto ben cunha máquina do diaño desas das nosas e facer a crema, que che digo eu que hoxe vai che gustar. Chisclichasqui, estamos aquí. Pero o mexilón non se tritura, non? Non vou nin o lagostino. Esto está listo. Como que non? Vaya textura que vou sacar daqui, cuidado. Ollo piollo, Para que temos crema e temos de todo. Ti que estás aí. Estou preparada. Non sabes ti nin nada. Non sabes ti nin nada. Mirade, te vai probando iso que eu collo un chisco de pimenta. Teño isto ao lume, rabeando, Mira como vai. Un chisco de aceite. Está ben de sal e ben de todo. Aí estamos. Un chisquiño, xa teño crítica, Un chisquiño de sal, un chisquiño de pimenta. Eses mexillóns aí feitos, e nós facemos o seguinte. Veña, que empecen a rusir. Sabedes como son co peixe, Un minuto aí dándolle unha volta. E non queremos nada máis. Podería levar un allo, sí, e un pouco máis de aceite, facemos un lagostino soalliño, pero non é historia. Chisquiño tamén de aceitiño a eses mexillóns que están perfectos. Non os vou tocar, isto queda aí. Mirade como van cambiando de cor. E eu, que podría volver a meter isto no tal, isto xa está para empratar, sí ou non? Está para comer? Veña, listo. Polo tanto, mirade esta textura, aquí. Aquí que a xente así recolle todo maravillosamente. Mirade, isto. Colledes na casa, con 4 cousiñas, pouco máis, agora un pouco de verde. Metemos eses, como se chaman, sabrás como isto apaño eu perfectamente, eses mexillóns, eses lagostinos que están a piques de acabarse de facer, e agora sí, empratamos, como digo sempre, con ese perexil, con un pouco de ceboliño, co que che dé a gana. E non che esclichasqui, ti máis eu, a papar. Hoxe cociñamos crema de pataca, lagostinos e mexillóns. Comezamos tostando as cabezas dos lagostinos xunto coas súas cascas, machucándoas para que solten todos os seus zumes, para engadir un chisco de viño branco e cubrir de auga, cociñando ata facer un bo caldo. Mentres picamos a ceboliña, o dente de allo e o repolo para rustir uns minutos nun chisco de aceite e sal, ao mesmo tempo que facemos os mexillóns nunha vaporeira en riba do propio caldo. Co rustrido no punto perfecto, engadimos o pemento doce e a polpa de pemento chouriceiro, xunto coas patacas cortadas, para ir botando o caldo xa feito aos poucos, cociñando uns 20 minutos. Tras ese tempo, trituramos ata conseguir unha crema perfecta para empratar cos lagostinos previamente salteados por riba, xunto cos mexillóns e perexil picados, para comezar así a papatoria! Home! Viche que crema? Si eu que... Ahora... Home, bonita, saborosa e todo. Vamos a E podría ser sopa, non pasaría nada, pero non trituramos e xa está. Eso sí, hoxe repolo, pataca, un pouco de pemento, tamén esa polpa de chouriceiro, esa ceboliña, ese allo, pouca cousa máis. Un caldo, dos do estache bo, neste caso de lagostinos e mexillón. Para que? Para facer unha cremiña lixeira de mexillón e lagostino do estache bo. ¡Aburiño! Está potente de sabor, Ah, de sabor sí.